O 17 de abril de 1115 foi un día moi importante para Compostela, porque nesa cidade estiveron a raíña Urraca e un rapaz de 10 anos que sería Afonso VII, e a quen cautelarmente Xelmírez xa proclamara rei na catedral con 6 anos. Estaba tamén o arcebispo de Toledo e legado de Roma, os bispos de Valibria, Mondoñedo, de Tui, de Ourense, de Braga e do Porto. A razón de tamaño xuntoiro foi a consagración da igrexa románica de San Martiño Pinario, mosteiro creado para que nel vivisen os que atendían o servizo da catedral, pero gobernándose autónomamente pola regra beneditina. Nese día, Xelmírez confirma propiedades que xa lle dera ao mosteiro e engádelle outras novas. E todos asinan. 3 séculos máis tarde, en 1474, o abade de San Martiño, Fray Gómez de Ayaso, acode ao notario para ter unha copia notarial que poña xa en galego, ou en romance, como dicían daquela, a parte central onde se especifican as propiedades do mosteiro. Este documento bilingüe latino-galego de 1474 parece indicar que esta copia era para presentar nalgún preito. Ante que instancia? Non o sabemos, pero por estar en galego a parte litixiosa, debeu de ser ante un tribunal afeito a dirimir casos en galego. O que está claro é que para os galegos do final do século XV a lingua da xustiza xa non era o latín dos documentos vellos, senón o galego. Esta tradución notarial, certamente histórica, faise o 22 de decembro de 1474 e o seu autor é Gonsalvo Llans Manso. Comparándoa coa orixinal latino do século XII que tamén conserva o arquivo do Reino de Galicia, vemos tamén a etimoloxía de moitos topónimos. Bea fora no século XII Velella. O Pico Sacro era aínda Monte Sacro, San Sebastião de Monte Sacro. E o río Tambre aínda se escribía Támere. Pero onde o texto latino de 1115 falaba de Arousian cum suis salinis, o texto galego de 1474 fala de a Arousa con súas salinas. E onde o latino di Santum Vicencium de o Grove, todo xunto, o romance xa di San Vicente do Grove, como escribimos hoxe. E no que hoxe é Vila García, cita Santa Baia de Arealonga. Curiosamente, fecha xa se escribía así en 1115. Este documento bilingüe de 1474 é, polo tanto, tamén un tesouro da historia da tradución en lingua galega. Ben falado. Insecto redondiño e vermello con pintas negras. Xoaniña, ves como sabes? O Arquivo do Reino de Galicia permitiunos amosarlles hoxe dous documentos importantes. No de 1115, que está en latín, consígnase que Xelmírez doou ao mosteiro de San Martiño Pinario importantes propiedades. 360 anos despois as cousas cambiaran moito. Os nobres galegos acaban de gañar a Segunda Guerra Irmandiña e agora están atacando o poder episcopal, apoderándose como tal pois das Torres de Altamira en Brión. Ben, nese momento é cando o abade de San Martiño vai a un notario a pedir unha traducción notarial daquel documento orixinal ao galego. Pero ben falado, o importante é que ese documento está en galego. Quere decir que a lingua xurídica, notarial e xudicial de Galicia nese momento era o galego. Se xa o foi, é que deu a talla, e se deu a talla, é xusto que hoxe siga sendo a lingua xurídica de notarios e xuíces. Agur.